Pois, moitas gracias. Ben, primeiro de todo, agradecer aos medios presentes nesta roda de prensa, agradecer tamén a presencia do noso responsable comarcal de Metro e dos compañeiros da miña localidade que me están arroupando hoxe aquí. Ben, efectivamente, como decía Demetrio, pois confírmase que eu vou ser a persoa que vai encabezar a candidatura do Bloque Nacionalista Galego en Moraña nas próximas eleccións de maio do 19. Decidiuno por unanimidade a Asamblea, como ben decía Demetrio, e efectivamente vai ser a terceira vez que eu me presente como candidato. O que sí é certo é que me presento con máis ganas, con máis ilusión que a primeira vez, sobre todo por dúas cuestións fundamentais. A primeira, porque quero seguir traballando por Moraña, e a segunda, porque o Bloque Nacionalista Galego ten un proxecto político serio. E despois de dicir isto, tamén, e seguindo un pouco cos agradecementos, gustaríame agradecerle ao conxunto da militancia de Moraña a súa confianza, a confianza que depositaron a min para que eu sexa a persoa que encabece a candidatura e esta importante responsabilidade. Ademais diso, non quero esquecerme tampouco da miña familia, aos que teño que agradecerle o seu apoio incondicional e, desde logo, a súa paciencia. Ben, e dito isto, eu teño que dicir que asumo o reto que me encomendaron no Bloque Nacionalista Galego de Moraña, como decía antes, con ganas, con ilusión, con máis ganas, como decía antes, e desde logo coa máxima responsabilidade, pero unha cuestión importante para min, que me avala unha organización política que está viva e unha organización política que ten as ideas claras e que é seria. Nestes momentos, o Bloque Nacionalista Galego de Moraña está xa tendo contactos con persoas afíns ao noso proxecto de cara a configurar a mellor candidatura posible, como sempre foi. As mellores candidaturas en Moraña sempre foron as do Bloque. Ben, como decía Demetrio, imos a presentarnos ante os veciños e as veciñas co aval dos deberes feitos. Está claro que nos estivemos exercendo neste mandato como a referencia da oposición. Estivemos facendo unha oposición constructiva, mas tamén fomos firmes e contundentes na defensa de todo aquilo que consideramos imprescindible para o noso concello e para os veciños e veciñas de Moraña. E precisamente ser referencia da oposición fainos ser a alternativa real ao Partido Popular en Moraña. Polo que facemos un chamamento a todas as persoas que non se conforman coa Moraña que nos presenta e que nos ofrece o Partido Popular, unha Moraña triste, rutineira e que vai a remolque de todo, precisamente para que se sumen ao noso proxecto. Un proxecto que xa temos definido e que creemos que temos que incluir moitas cuestións que hai que cambiar, moitas cuestións que temos que incluir para ir facendo. Por eso que insistimos que debemos deixar atrás o aburrimento, as rutinas, as rúas baleiras, a pasividade, o conformismo, os complexos e a negatividade. Chegou o momento de activarnos, de creer nas nosas posibilidades e na capacidade da veciñanza de Moraña. Hai que ter ideas, impulsar e apoiar as iniciativas que poden dar auxe ao noso concello. Por iso que queremos dar un xiro importante a todas aquelas cousas das que estamos quedando atrás en Moraña. E queremos facelas precisamente con perspectiva de futuro. E podemos poñer, por exemplo, darlle a volta a situacións, por exemplo, na xestión do lixo, para apostar clarísimamente pola compostaxe. Queremos apostar por alternativas para a mocidade, para que, entre outras cousas, non teñan que marchar de Moraña. Queremos traballar a favor dunha cultura activa municipal. Queremos crear un centro urbano agradable. Queremos ter parroquias nas que poder vivir a gusto, etc., etc., etc. É dicir, que nun concello como o noso caben ideas propias, caben ideas avanzadas que rachen precisamente con prácticas actuais, as prácticas actuais de ir a remolque de todo. En definitiva,
e para ir xa rematando, queremos construir unha Moraña diferente, moderna, unha Moraña viva, con máis calidade de vida e da que todos os morañeses e todas as morañesas podamos sentirnos orgullosos e orgullosas. Como xa dixe, representamos a todas aquelas persoas que non se conforman, que fuxen do conformismo, que queren un futuro mellor para Moraña. Aquelas persoas que ven a Moraña con outros ollos, os da modernidade e os do orgullo polo noso. Moitas gracias.